moi ben, boas noites. Eu son Patricia Vázquez e vou presentar esta gala de entrega dos premios de Centola de Ouro 2010. Por fin, a 47 edición da Festa do Marisco. Xa son anos, Pero que digo eu, como nos gusta unha festa gastronómica aos galegos, Non digo esta, que esta foi a primeira e, oye, vai vos ben, hai que mantela, que son 47 anos e son malos de cumprir. Pero claro, abriste la veda, nunca mellor dito que do marisco, e agora non hai pobo, cidade, aldea, vila, lugar, corredoira que non teña festa gastronómica. Porque hai nas de todo. Hai hasta festa gastronómica do caracol en Galicia, que toda a vida se pisaron. En fin, pois vou dar paso a unha rapaza que vos vai ler ou algo moi interesante e despois continuamos. Quedades con Lidia Allo Castro. Centola de Ouro. Coincidindo coa nosa festa do marisco, ocasión festiva coñecida non só no noso ámbito de Galicia, senón no de todo o Estado, o excelentísimo Concello do Grove vai conceder esta noite, como todos os anos, a súa Centola de Ouro. Os premiados deste ano 2010, a produtora cinematográfica Ema Lustres, a actriz Belén Constela, o hosteleiro José Diego e a asociación O Grove Érguete teñen acumulado os méritos máis estimables e, por suposto, os prezos precisos para acadar con estas centolas de ouro, a súa relación co Grove, o seu esforzo profesional, a solidariedade e a atención constante. Belén Constenla, a actriz, a muller, o Concello do Grove concédete a súa Centola de Ouro do ano 2010. Entrega a Centola de Ouro o señor Tenente de Alcalde don Carlos Álvarez Besada. Entrega o diploma acreditativo o representante do CID don José Manuel González Benavides. Non vos podedes imaginar o que isto significa para min. Unha emoción inmensa que me leva a ter presentes, hoxe máis que nunca, os que xa non están. Porque aquí, no Grove, neste cemiterio, está o meu tío Miguel Ángel, está a miña avó Lola, o meu avó Manolo, o meu pai José Carlos. Xa só por iso, o Grove forma parte de min e eu formo parte do Grove. Os meus avós maternos fai máis de 70 anos decidiron que este era o mellor lugar para que a súa filla, a miña nai, curara dunha doenza gracias aos beneficios dos baños da Toxa. Anos despois, Lolita casaría con Fredo, dos Peligro, do Grove, e marcharía para Argentina. Miguel Ángel, aos 18 anos, tivo un terrible accidente na praia de Paxariñas que lle fixo quedar para sempre nunha silla de rodas. A partir de entonces, os risos e as alegrías máis grandes foron provocadas polos seus grandes amigos do pobo. Amigos que para sempre formaron parte das historias familiares. Fai tamén 70 anos e pola súa banda, os meus avós paternos tamén tomaron como seu este lugar. Os meus pais coñecéronse aquí e aquí casaron. Este é o noso lugar e nós somos del. Os días de sol da infancia, os descubrimentos da adolescencia, as rebeldías, os amores, as amizades eternas. Eu énchome de aire cando vexo a lanzada, cando entro polo vao, pola vía, cando chego a miña casa, a nosa, a que sempre estará aberta, cando vexo o meu mar, ao lado da ponte, mirando a Toxa. Esa paisaxe que dende hai 70 anos está en tantas e tantas fotos, en blanco e negro, en color, en papel, no ordenador. Fotos dos meus avós, da miña nai, dos meus irmáns, do meu fillo, das miñas sobriñas, Valeria e Carla. Elas son mecas. Todo isto é posible porque un día os meus avós metéronnos para sempre este lugar no corazón. Gracias a todos.
por toda esta vida de esforzo e de solidariedade, o Concello do Grove concede a José Diego Fernández a súa Centola 2010. Entrega a Centola de Ouro o señor Conselleiro de Turismo don Jorge Olleros. Entrega o diploma o señor Presidente da Asociación de Hostelería don Jaime de Besa. Moitas gracias. Eu, cando me chamou o señor alcalde para dicirme que me habían distinguido con este agasallo a Centola de Ouro, puxime como un flan. Vou a decir, agradeci moito o detalle. Eu quería agora dar as gracias a todos vos e tamén pedirvos que aceptárades que este agasallo sea para os hoteleiros e restauradores do meu pueblo do Grove. Sei o moito que luchades para levantar moi alto o bastión e va a bandeira do Grove ben alta, sobre todo na calidade de servicio que se vai mellorando pouco a pouco. O Grove merece grupos como a vos, xente como a vos que está constantemente intentando mellorar. Quería ter un recordo para aqueles que xa non están entre nós, que foron os que nos enseñaron o camiño, o que nos enseñaron o bo facer e o ben facer nesta profesión tan digna, tan sufrida como é a profesión do hosteleiro. A vos quero vos ofrecer este galardón que o pueblo, na persoa do señor alcalde, nos concedeu, non solamente a min, sino a todos vos. En Malustres, o Concello do Grove concédeche a súa Centola de Ouro ao mérito cultural. Entrega a Centola de Ouro o señor concelleiro don Alexandre Agüín Castro. Entrega o diploma acreditativo o señor presidente de Engroves don José Besada. A mí no me gusta nunca traer ningún papelito. Y bueno, ya veis que estoy muy emocionada. Demasiado emocionada, la verdad. Bueno, muchas gracias, José, muchas gracias a todos los que decidisteis que me merecía este centollo del oro, centollo de ouro. Simplemente decir que yo la verdad es que empecé a organizar cosas aquí porque me encantaba lo de organizar los festivales en el Colegio Valle Inclán. Luego me encantaba organizar los desfiles en el instituto. Era feliz, primero cuando era pequeñita, bailando con Sor Clara, y luego me di cuenta que no me gustaba estar delante, me gustaba más estar detrás. De hecho, ya veis lo mal que se me da estar delante. Es muy emocionante para mí recibir esto. Cuando veía a las niñas bailar, la verdad es que recordaba muchas cosas y no soñaba con estar pues recibiendo un premio, un galardón así de mi pueblo, de mi gente. Voy a matar a Pagucho por el vídeo que hizo. Y solamente compartir este premio con mi familia, con mi marido, con mis hijos y con mis amigos, con todos mis amigos del Grove, que siempre llevo conmigo allá donde vaya y que sé que están muy orgullosos de todo lo que está pasando. Y que quizás sean los únicos que no se sorprenden de que, siendo tan joven, haya llegado a conseguir, junto con mi marido y con la empresa, todo lo que estamos cosechando, porque ellos saben que desde pequeñita siempre fui mi mandona.
Muchas gracias y buena suerte. Por ser a Asociación O Grove Érguete un exemplo para todos nós na procura dun futuro mellor, o Concello do Grove ten o honor de concederlle a súa centola de ouro do ano 2010. Entrega a centola de ouro a señora Concelleira de Servicios Sociais, dona Ángeles Domínguez Fernández. Entrega o diploma o señor presidente de Amegrove, don Francisco Padín Novas. Recibe a centola de ouro dona Mari Carmen Cacabelos en representación da Asociación Érguete o Grove. Señor alcalde, concellais, donas, cabaleiros, boa tarde a todos. Permítame, antes de nada, agradecerlle a Maruja o estar hoxe aquí acompañándonos. Sabemos que é un gran esforzo para ela, pero que o fai en memoria do seu home, Román Caneda, membro fundador desta asociación e directivo hasta o último momento. Pero tamén porque Maruja, simbólicamente, está a representar aquí os pais e nais que viviron ou están a vivir o problema das drogodependencias dentro das súas familias. Marzo de 1978 nace a Asociación O Grove Érguete. O seu primer presidente foi Buenaventura Fernández Fariña. Descoñecíamos casi todo do fenómeno das drogodependencias. Estaba todo por facer. Eran moitas as demandas que nos chegaban por parte dos afectados. Urxía o establecer un tratamento sanitario adecuado. Tiñamos que desterrar a idea de que o drogodependiente era un vicioso e tomar conciencia a sociedade e a administración de que era unha persoa con unha adicción ás drogas que tiña que ser tratada sanitariamente. Non queremos rematar sin cumprir con algo que nos pideu encarecidamente a última presidenta do Grove Érguete, Vicky Fernández, que deremos as gracias e que intentáramos non esquecernos de nadie. E así o vamos a facer. Gracias á Xunta de Galicia, ao Concello do Grove, á Diputación Provincial, ao Plan Nacional de Drogas, ao Plan Galego de Drogas, en especial ao que foi o seu comisionado durante moitos anos, don Manuel Araújo, o que foi jefe de prevención, don Jesús Morán, a esa gran persona que para nós, don Alejandro Millán Mon, que non só nos axudou como médico, sino tamén na súa etapa como gobernador civil. Traballou moitas veces codo a codo con esta asociación. Gracias ao fiscal don Javier Zaragoza, ao magistrado don Manuel Almenar, aos jueces Vázquez Taín e Baltasar Garzón, os abogados de oficio que sempre nos escoitaron e colaboraron cando tocaba defender algún dos nosos rapaces, a psicólogos, a sociólogos, para o párroco don Antonio, que nos cedeu un terreo onde se colocou un invernadero dedicado a rehabilitar a rehabilitación e formación, as empresas, pero un apartado especial a Amegrove, por a súa colaboración durante todo este tempo. Os clubes deportivos, o club de xubilados, as asociacións culturais, as asociacións de veciños, as AMPAs, a músicos deste pueblo que máis de unha vez tocaron para esta asociación desinteresadamente. Os médicos e ATS do Centro de Saúde, en especial o Dr. Rafael Canadilla e o TS Clemente, que estuveron con nós moitos anos participando do campamento Rasoeiro Érguete. Os mestres, que levan o peso da enseñanza dos nosos xóvenes. O noso agradecimento hoxe, especialmente a don Ramón, profesor do Colexio Valle Inclán, e a don Kiko, profesor do Colexio Rosalía de Castro, e o Servicio Preventivo de Ayuda do Drogodependiente, a todo o seu persoal por tantos anos de traballo en común. Gracias. Demos todo o que sabíamos, todo o que pudemos, pero aínda así levamos para nós moito máis do que demos. Gracias, pueblo do Grove, polo voso respeto. Compañeiros de Goberno, de Corporación, membros do Consello Local de Turismo, galardonados, veciños e veciñas, amigos e amigas, moi boas noites. Eu penso que un acto como de hoxe, tan alegre, divertido, pero emocionante, respetuoso e de agradecemento, creo que fai mellor a Festa do Marisco. Emma Lustres, Belén Costela, José Diego, Érguete o Grove, moitas gracias, a nosa admiración, o noso respeto e o noso aplauso. Moitísimas gracias, boas noites.